É un día moi importante, porque como adestrador me parece que despois de tantos anos que a primeira xornada así colectiva de agradecemento da Federación e dos adestradores a nós, non? Sobre todo os que xa non estamos en activo, non? Por lo tanto, algún día tiña que ser, e foi hoxe, e foi con esta xente que dirixe ahora mesmo o Comité de Adestradores e a Federación. E evidentemente un ten unha trayectoria moi longa no mundo do fútbol. Lembraste de cando deixei o fútbol de futbolista e pasei a adestrar naquel momento o Atlético Montevedrés, e de aí adiante cantas situacións fomos pasando por bons equipos con éxito, outros con menos éxito, xogadores nacionais, xogadores estranxeiros, obxectivos moi importantes, obxectivos de menos calibre, pasando por equipos importantísimos, con afeccións detrás pois de 30, 40 ou 50 mil socios, o sea que cando un lembra todas estas cousas chega ao convencemento de decir, bueno, Fernando, non debeche facer tan mal cando chegache tan alá, non? Moitas lembranzas de todos os anos que estuve dedicado a isto. Lembro que foron 30 anos seguidos, por desgracia para min, pois empezaba todas as temporadas e terminaba todas as temporadas. Entonces deixei a vida adestrando. Cando chegaron os 58 anos, porque empecé moi xoven para aquela, porque estaba en terceira división con 29 anos, que era no ano que foi 1982, era moi difícil encontrar un adestrador tan xoven en terceira división, e desde aquela, pois, adestrando ano tras ano, e foi unha dedicación que me costou moita salud, a falta de educar e estar cerca de meus fillos, porque o noto ahora cando estou cerca de meus netos, porque despois de adestrar, que se adestraba sempre de noite, non había outra alternativa, incluso en segunda B adestramos de noite, pois agora daste conta de que cos tempos de agora, bueno, pode ser adestrar polas tardes, hai moitos equipos de terceira división que fan así, quedache máis tempo, pero daquela pois non tiña tempo para estar con meus fillos, porque despois os sábados dedicábaste a ver posibles rivais da categoría, entón, pois estabas sempre viaxando, sempre estabas ocupado. Es que nós vimos de onde vimos de cando non había cambios, no fútbol non había cambios, as atas cubríanse con 12 xogadores, 11 xogadores máis o porteiro suplente. O porteiro tiña que ver, claro, por se tuvera algún problema o que estaba de titular. Entón, agora, compáralo con que na ata hai 23, e daste contas diferentes. Depois, adestrando, pois tiñas un masajista e pouco máis. Agora tens entrenador de porteiros, entrenador de estrategia, preparador físico, psicólogo, fisio, que como se chama ahora, fisio, bueno, o fútbol cambiou moitísimo, seguirá cambiando, e eu penso que todos os días que estou vendo fútbol, porque ves o fútbol todos os días, non deixo de aprender. Lo comentaba con mis compañeros, yo creo que hoy es un día donde lo principal es encontrarnos, esto que estamos haciendo ahora, encontrarte con compañeros que hacía muchísimos años que no veía, recordar vivencias entre ellos, para mí es lo principal. Para mí el homenaje, esto que nos están haciendo la Federación Gallega de Fútbol con el Colegio de Entrenadores, es algo súper bonito y que nosotros, los que lo estamos viviendo, lo valoramos muchísimo más, ¿sabes? El acto en sí fue precioso, pero te repito, lo más bonito fue la vivencia que estamos teniendo entre compañeros de hace muchos años.